Seguimos na mañá da Radio Culleredo e hoxe imos, xa que comeza o ano, non paran as actividades, pero o Nadal sempre hai pois ese descanso, pero pois as asociacións que se moven en Culleredo, especialmente no ámbito social e sanitario, pois a verdade é que non paran de organizar cousas. É o caso de Anida, unha entidade que leva moitos anos, radicada xa dende hai bastantes tamén na Corbeira, loitando por a mellora da calidade de vida das persoas que padecen TDAH, o trastorno do déficit de atención con ou sin hiperactividade, e que ademais, lóxicamente, pois necesitan e merecen o traballo que lles ofrece a asociación, unha asociación que ten a Juan Ramos como psicólogo e como responsable do área educativa. Con el conversamos hoxe en Clave Social, en Radio Culleredo. Que tal, Juan? Moi bons días. Bos días, Fran. Feliz ano. Igualmente, isto ainda hai que alongalo durante un tempo, esta felicitación de ano. Sí, señor, aínda durante un tempo, sobre todo se non se veu ou non se falou con a xente dende o ano pasado, a verdade. Pero bueno, decía eu que entrando en materia, as entidades, como por exemplo pode ser Anida, aínda que se descansa un poquinho nas datas navideñas, pero realmente a mente se ten posta en seguir traballando, non hai casi solución de continuidade, non? Efectivamente, na que dispoñamos ou pechemos durante uns días, navidades, non? Para recargar pilas e ter a mente máis clara, ao final isto é un non parar, é retomar as actividades que xa se teñen e preparar as seguintes deste segundo trimestre. Bueno, igual que os rapaces e os institutos e os coles, que xa temos organizado que será o segundo trimestre, e non se para a actividade, claro, non podemos permitirnos tampouco o parar, non hai que traballar polo que ti decías, non? Por esa dignidade, esa calidad de vida das persoas con TDAH. Falas de coles, agora que falamos de coles, falábamos na previa antes, nos minutos previos a facer a entrevista, que tamén tendes un programa amplio de formación do profesorado, non? Sí, este ano tamén tivo moi boa acollida, agora no segundo trimestre, pois, bueno, temos un gran número de formación sobre profesorado que cada vez están máis interesados en coñecer como funciona, non? O TDAH, como poden ver certos indicadores de risco dentro da aula, como poder traballar dun xeito máis apropiado para que estes rapaces e rapazas poidan estar ao nivel dos seus compañeiros. E a verdade é que, bueno, comezamos este segundo trimestre, xa antes de rematar o mes, pois temos formacións en Camariñas, temos formacións na zona da Picota, en Mazaricos, en Boqueixón, en Sada, en Vigo, decidimos ter un segundo trimestre moi movido. En todo caso, o persoal docente que é unha parte importante no sistema educativo para tratar de afrontar a loita contra o trastorno, non? Porque, como decías, canto máis preparación, máis identificación dos casos que pode haber nas aulas e tamén máis ferramentas para poder atallar os problemas que poda ter ese alumnado que poda estar afectado, non? Efectivamente, un punto clave, como ti ben dís, sobre todo na etapa de primaria. Nos primeiros ciclos de educación primaria é moi importante ese ollo clínico que poden ter os docentes, porque cando comezan igual os malos resultados académicos ou os comportamentos disruptivos dende a casa hai sospeitas, hai problemas, creo que non funciona do mesmo xeito que outros rapaces. A opción de que o docente teña un coñecemento sobre diversidade, sobre que é ou como se manifesta o TDAH, máis alá de móvese moito, guste de atender, que entenda un pouquinho sintomatoloxía máis fina, pois é de moita axuda de cara a poder facer unha derivación ao Departamento de Orientación do Centro, que lle fagan algunha proba, algún cribado, que é o que comeza o proceso de diagnóstico que remata en saúde mental. Claro, se eu teño información, pois vai a ser moito máis fiable e rápido este paso, e, polo tanto, poderase comezar a tomar medidas con estes rapaces de máis cedo, e terá unha mellor evolución e unha maior predisposición a futuro a non ter un fracaso académico, entre outras cousas. E a nivel xeral, non? Tamén a nivel social, a nivel das familias, evidentemente esa pregunta que sempre facíamos antes, o TDAH é coñecido, é algo que se coñece na sociedade, a xente evidentemente hoxe se fala de TDAH, todo o mundo ten unha idea a priori, teño moita prudencia co que digo, a priori clara ou non? Agora, eu diría que, bueno, dunhas anos a esta parte, o TDAH poderíamos dicir que é algo que está de moda.
como estar de moda, refírome a que é habitual escoitar falar de TDAH, ver algún famoso nunha entrevista ou nunha tertulia dicir que ten TDAH, esa parte que está de moda. O problema desto, Fran, é que onde hai unha moda hai un nicho de mercado. E cada vez hai máis xente tratando de facer negocio con isto do TDAH e con esas familias ou persoas que se agarran un cravo ardendo porque precisan revertir a situación que están vindo nas súas casas ou seus fillos no cole. Claro, este nicho de mercado pois leva asociado a toparse en redes, por exemplo, a supostos quizáis divulgadores ou formadores que falan do TDAH sen ningún tipo de evidencia científica, sen coñecementos máis aló, tal vez, a súa propia experiencia persoal. Entón, o que vemos cando chegan as familias dicindo, pois temos esta sospeita ou vimos algún vídeo, vexeme reflexado, que no caso dos adultos que chegan moitas veces, non teñen unha idea bastante acertada do que é o TDAH. Quédanse con pequenas cousas que poden ver en redes, non? Entón, esta parte da moda ten as dúas vertentes. Unha que é boa de saltar a sospeita e poder valorar se isto existe ou non, pero por outro lado tamén hai unha desinformación importante. Unha desinformación importante que decir a cousas como que ti escoitas, sí, pero que eso de esquecerse as cousas pasa a todo o mundo, eu tamén me esquezo, pois eu tamén ás veces non sei onde parquei o coche, teño que dar voltas para topalo. Entón, un doble filo perigoso, en ese sentido, diría. A ferramenta contra isto, o arma contra isto, se me permite esa expresión, é a información, pero a información correcta nas cauces citadas, non? Como sempre. Efectivamente, eso sería o adecuado, pero tamén é complicado acceder a eso, porque se nos imos a evidencia científica ou cousas contrastadas, son lecturas sumamente densas, pensado para profesional sanitario ou clínico. Entón, é complexo, non? Ás veces, sí, claro, cando chegan a ti e fan pois esa escola de familias que temos para papás e mamás que recén teñen os seus fillos diagnosticados, pois entenden o que o trastorno, entenden como lles afecta na casa, entenden como lles afecta os seus fillos no social, entón poden poñer medidas de contención e de éxito para que as cousas cambien. Pero ás veces atopámonos con familias que levan anos dando voltas antes de atopar un lugar onde poidan comezar a entender o que lles sucede aos seus fillos e lles ten unhas ferramentas prácticas para encauzar certas cousas que están a facer non de todo ben na casa. Falabas antes desa moda que igual que en outros aspectos da vida, en outros ámbitos tamén ás veces, pois neste caso falar de algo que comeza a ser coñecido popularmente, non? Como é o TDAH, pois pode achegarse todo o mundo, parece pois que sabe ou que ten TDAH, pero entrando nos casos nos que hai anos pois non se diagnosticaban porque non había coñecemento do trastorno, e sempre tendo un pouco a idea preconcebida de que o TDAH se ve máis ou se detecta máis en mocidade, ata que punto é certo e canta xente estimades vos dende a vosa experiencia que o mellor adultos, xa xente mesmo maior de idades xa un pouquiño serias, poden estar non diagnosticados e ter o TDAH realmente pois a hora de descubrir que poden ter o trastorno? A pregunta é moi importante, Fran. Claramente hai un infradiagnóstico de TDAH en adultos. Ímonos basar no seguinte: o TDAH é un trastorno do neurodesenvolvemento que ten un componente xenético moi alto, en torno ao 70-80% dos casos, vale, teñen componente xenético. Isto quere dicir que é algo que xa naces, está condicionado porque os teus pais ou avós pois tamén tiñan este TDAH. Se a población, falo con datos dos que temos en España, vale, falan en torno entre un 5 e un 7% da poboación infanto-xuvenil teñen TDAH. De acordo, pero se isto é xenético, se nos imos tirando cara arriba, as xeracións anteriores tamén deberían de manter aproximadamente este 5 ou 7%. Realmente en adultos, creo que a tasa de TDAH está ao redor dun 1%, é dicir, queda moita xente pendente de diagnosticar. O que vemos aquí, de xeito habitual, son dúas vertentes. O meu fillo ou filla diagnosticouse, eu era igual que el cando era pequeno, e agora pásanme cousas parecidas, e pode aparecer o diagnóstico de papá ou mamá na adultez. O outra é que, debido a esta moda, estar máis expostos a supostos a características de persoas con TDAH, pois se ven reflexados e acuden dicindo, claro, é que agora empezo a entender cousas porque encaixo neste perfil que estou a ver en redes. Pode ser que suceda isto, un pouco as dous.
perdentes polas que chegan, pero sí que é certo que hai un gran infradiagnóstico de adultos con TDAH. Que supón para un adulto diagnosticarse, pois eso, cando ten unha vida, digamos así, pois igual se ten unha familia, ten un traballo, pois supón principalmente alivio e ter un lenguaxe máis compasivo consigo mesmo, entender que isto que me sucede é porque teño esta dificultade, entón podo aprender ferramentas que me faciliten non ter que sufrir por isto que me pasa seguido. Entón, é moi interesante, pero tamén a súa vez é algo complexo. Complexidade ten porque agora me ven á cabeza que moita xente ao mellor pois necesita esa axuda e non sei eu como dende o punto, e xa remato, Juan, pero non sei se dende o punto de vista de que se recoñeza o trastorno a nivel administrativo, por exemplo, avanzamos ou non, porque evidentemente o TDAH ten unha carga negativa ou de problemas que debe afrontar a persoa afectada e a súa familia, que non sei se está suficientemente recoñecido administrativamente a hora de que, bueno, pues, poda aliviarnos dende a administración certa parte das cargas que trae o trastorno. Pois realmente é unha batalla que levamos moitos anos nela, tanto dende a NIDA como dende a Federación Galega dos Ensens de TDAH como da Federación Española, polo tema do recoñecemento das bolsas para os rapaces NEAE. O TDAH queda excluído como tal destas bolsas que están enfocadas para poder acceder a servizos como reeducación pedagóxica ou reeducación da linguaxe, é dicir, as dificultades máis centradas no plano académico. Non está recoñecido o TDAH se non leva asociado un trastorno de conducta ou non ten unha discapacidade superior, que recordar agora de memoria, dun 25%. Mentres hai outros trastornos de neurodesenvolvemento que sí que se ven beneficiados directamente polo feito de telos deste tipo de bolsas. Entón, hai moito que batallar aínda aquí para poder conseguir que estas familias poidan acceder aos recursos que precisan para que os seus fillos e fillas teñan igualdade de condicións que os outros rapaces. E nos adultos, pois non hai ningún tipo de opción de acollerse a nada que lles permita equilibrar un pouco estas dificultades. Entón, é un campo que a anos vista quedará moita batalla por levar a cabo e esperemos que en algún momento pois se consigan os dereitos que creemos que son os necesarios, non? E os lexítimos para as persoas con TDAH. Pois decía, popularización, sí, coñecemento máis do trastorno, sí, pero realmente se ese coñecemento, por iso iba eu, esa é a razón da pregunta, se ese coñecemento realmente se traduce en recoñecemento dos problemas reais que dá no día a día ás familias. Non hai tempo para máis porque Juan pois ten a súa vida profesional que fixo unha parte para poder atender hoxe a Radio Culleredo. Agradecemos moito a Juan e ao persoal de Anida, como sempre, a colabora que nos presta, e seguiremos divulgando todas as actividades aquí en Clave Social en Radio Culleredo. Juan, un placer, moitísimas grazas. Un placer, Fran, bo día.